Vamos a esas enfermedades que nos poden traer as tartarugas e seguimos con Octavio. Octavio, tío, anda para cá o coche. Eu no campo de aí, de tal. Que me dixeron que tamén, en principio inofensiva tamén Eva Iglesias, pero cando está nerviosa, cuidado quen se poña por diante dela, que me dixeron que hoxe estaba nerviosa porque ven xa a estrella da serie A Coral. Eva Iglesias, boa tarde, onde estás? Hola. Dalle aí, Galiano. Galiano, perdalle por aí. Eu teño que romperlo por aquí, home, que eu non ve. Fende por aí. Claro. Que tal, compañeiros? Estou moi nerviosa porque domingo estrenase por fin a serie da Coral e estou moi nerviosa. E leín que en Braga, en Portugal, a xente desestrésase fendendo coches á mitad. Entón dixen eu, vin aquí este coche aquí no parking, é teu, Galiano. Bueno, De quen é? eu non sei, que é que o saquen daqui, se non saco eu. Que non que é Octavio. De Octavio, que está poniendo, Octavio, sí, claro, pero a toda gente... Pero que faces eso? Tortuga non ten nada que ver con coche. Portugal non ten nada que ver, pero en Portugal, Galiano, venga, en Portugal pagan Sketch tan bonito. 29 euros por desestresarse así fendendo coches. Que che parece? E te dan cartas por No, tes que pagar ti, Galiano. Tes que pagar ti por fender un coche á mitad e desestresarte totalmente. Sí, e depois... Ti como te desestresas? E despois de facer ese daño, estrésome coa tunda que levo. Joder. Non, home, que o coche deixancho xa pa eso. No, claro, non. Ti, por exemplo, como te desestresas na túa vida diaria? Terás un método. Un método, pero non rompendo coches, hombre, por favor. Eu podo querer ir anque sea con a muller do outro. Como cambiar do outro, Galiano? Ter máis de estreso, non. Está preocupado Octavio, ¿eh? Eso a miña é como outro. Dices algo. Pero igual nos está escoitando Nucha, É o único que vos podo Igual nos decir. está escoitando. Por que non collechedes outro coche, Eva? De quen é o coche? É meu. Bueno, pois xa está. Pois Ahora, cando é. veñas, Ai, la madre del Seguro cordón. todo riesgo xa tes. vai ir logo a grúa ahora pola Hola, resto. que tal? Chao. Buenas tardes. Eu marcho daqui, No, vaite, que no Casi coche cruzan por diante da cámara, Sí, sí. encargamos no do coche. Ti, Galiano, podes lle dar ao coche sin problema, No, Galiano, no. Compañeros, eu se me Ahí deixades, vai. sigo aquí desestresado. Nada, está perfecto. Venga. Falamos, Ai, que lle dá? Non, que Galiano, non. Galiano. Galiano. falamos agora con Eva Iglesias da estrea da Coral, nova serie na televisión de Galicia que estrea este domingo. Estará hoxe con nós aquí, pero está nervioso, pero ten que desestresarse. Cares Ten cuidado smashing, con chamase Galiano, que é iso, capaz de darlle o coche de No, que ademais levaba Octavio. o machado do revés. En fin, de contado estamos con Eva, seguiremos tamén con Octavio, pero iremos agora con Antonio Mosquera a Mugardos, onde os veciños denuncian